Pero vos que preferides, unha consola ou preferides o ordenador? Eu consola porque o ratón me parece o teclado, combinar todo iso a vez, con diferentes mecanismos, son máis de 4 botones, gatillos, é máis sinxelo e como máis creativo a E veces. que consola? Eu fui sempre máis de Nintendo. Xa que comentei a semana pasada que xo dos xogos de Bionicle, non sei contexes todo o programa anterior, pero bueno, falaba aí desde xogos xogaba na Game Boy Advance. Son máis de empecé xa coa portable e así. Como moito a Wii é máis experimental, pero son máis de mando coller camán, tumbarme no sofá, a pantalla no fondo e non complicarme. Gatillos, comandos de como no GTA, Sí. diferentes combinacións, ou no Tekken, así mítico de combos. Está ben. Eu defino así. E ti, Miguel? Eu depende do xogo, porque, por exemplo, os de estrategia, como sempre foron xogos que foron moitísimo máis medidos no ordenador, e é certo que o teclado e o ratón adaptanse moi ben a ese tipo de xogos, pero en cambio hai outro tipo de xogos que non funcionan tan ben, non? En teclado e ratón, e aí sí que me iría para as consolas. Pois xa por non falar, entrar nas guerras de exclusivos estas cousas, que hai en consolas que hai algúns, en outras outros, etcétera, pero eso é outro tema. Está ben porque bueno, eu, por exemplo, son máis de computadora, porque a min a consola entre que hai que mercala. Van cambiando e non hai cartos para andar comprando tantas consolas. E despois tamén... Si máis barata que ordenador, tío. Home, pero eu teño un ordenador e tes aí cantos xogos queres. Incluso se poden facer algúns trapicheos e ter máis dos que tal. As consolas tamén. Bueno, non viñemos aquí a patrocinar a piratería, nos comemos moitos anuncios do goberno de anti-DVD, en plan. Si, hai xente que vive desto, non pirateedes e tal.